Na Granxa Gallos o Castro os traballos xa deixan a vista as columnas sobre as que se sustentará o primeiro centro de investigación láctea da provincia. Deputación e USC construen con 2 millóns de euros este centro innovador e esencial para impulsar un sector castigado polas cotas. Creo que temos que ir da man pola importancia do sector na provincia, hai que ir da man que a universidade. E xa digo, nós non vamos a nosa prioridade non é producir leite, sino é mellorar e buscar a rentabilidade para os nosos gandeiros. Pode ser facer as prácticas todas con gando vacún. En ese sentido, pues bueno, é moi importante para o campus. O presidente provincial e a vicerreitora do campus lucense xunto a outras autoridades visitaron a pé de obra os traballos que, se non hai contratempos, poderían estar finalizados esta mesma primavera. A nova granxa compartirá ubicación co centro de recría de gando vacún de leite máis grande de Galicia e contará cun sistema novidoso con robot de muxido que impulsará a agricultura intelixente. Con esta robot de muxido e co sistema de pastoreo, pois tamén se pode facer moita labor de investigación, pois tamén investigadores e investigadoras relacionadas co agrogandeiro. Nova aposta do Goberno da Deputación nunha provincia eminentemente rural. Cando en Lugo hai 3.600 explotacións lácteas, o sector leiteiro emprega un 18% do mercado laboral e en Lugo se producen máis de 1.200.000 toneladas de leite. Con punteiras instalacións como esta pioneira granxa experimental que van camiño de converter a provincia de Lugo nun referente do sector agrogandeiro.